que somos malfeitores, que somos violentos porque sí, que somos delincuentes juvenis, mas nunca contan que por tras de cada manifestación, por tras de cada pintada en un muro, por tras de cada queima dunha bandeira de España, há unhas ideas, há un proxecto que ocultan, porque realmente representa o seu máis poderoso inimigo. Representa un proxecto que vai dirixido á vitoria da maioría social sobre a burguesía. Con vida na rúa, a luta continúa. Con vida na rúa, a luta continúa. Algo estaremos facendo ben, compañeiras e compañeiros, en cuanto ao aparello represivo español se toma tantas molestias para perseguir e para pôr problemas para cualquier iniciativa promovida pola xuventude da esquerda independentista. O ano pasado, o neofascista goberno compostelano do PP prohibía a realización dos nosos concertos da xornada de rebelión xuvenil e a nosa manifestación foi disolvida antes de comezar. E este ano podemos estar aquí mobilizándonos após unha longa e dura luita con a xustiza española que após ter nos negado repetidas veces o direito promulgado na súa archinomeada Carta Magna, o direito de reunión, ao final viuse na obriga de ceder e permitirnos estar hoxe nesta movilización. Esta pequena victoria contra a xustiza española simplesmente representa a pequena escala que briga non se resigna ante unhas circunstancias adversas, que briga cando hai obstáculos toma un maior impulso para superalos, porque estamos guiadas pola forza do noso firme compromiso con o noso país, a nosa clase e o noso xénero. Contra España! Contra España! Contra o capital! Luita obreira! Luita nacional! Moi má sorte ten España realmente en cuanto briga continúe existindo e continúe organizando xerazóns de xoves dispostas a mudar esta opresiva realidade. Porque hoxe podemos manifestar aquí con toda a rotundidade que seguiremos nas rúas dando a batalla. Mas non para mostrar ningún tipo de indignación, a nosa esta situación non nos apoña por sorpresa. O que vamos é mostrar alternativas. E traballaremos arreo por facer desta alternativa unha realidade que non será outra que unha Galiza independente, socialista e non patriarcal. Viva Galiza Ceibe! Viva!